Bueno, imos comezando logo, para ser puntuais. Comezamos coa primeira das experiencias. Hoxe, aquí imos ver o proxecto Dives Galaequia, é un proxecto de traballo colaborativo dirixido por tres compañeiros, tres profesores do IES Manuel García Barros da Estrada. Están aquí hoxe Marisa Otero, oponente que vai ser Álvaro Pérez. De acordo. É un proxecto, como decía, de traballo colaborativo que, no que participaron tres promocións de alumnado do IES, que digamos que a temática, un dos puntos interesantes que ten é ver como de romanos somos os galegos a día de hoxe. De acordo, é un traballo documental que participa na Galipedia e que foi premiado o ano pasado co primeiro premio de innovación educativa da Consellería e tamén tivo unha mención de honor no concurso de buenas prácticas educativas convocado pola asociación Mejora tu Escuela Pública. De acordo? Temos 50 minutos e ao final deixaremos aí un pequeno oco para preguntas. De acordo? Cando queiras.
Ola. Ola, que hai? Son Álvaro Pérez Vilariño, son profesor de latín e grego, no IES Manuel García Barros Estrada, tamén de TICS, a veces de música, outras de historia. E, bueno, veño aquí a contar o que o noso traballo, a nosa experiencia de un grupo de profesores, Marí Sotero, que me acompaña hoxe, Miguel Bugallo, que non pido asistir, e varias promocións de alumnos, en concreto tres promocións de alumnos de latín e grego do Instituto. E veño a contar este traballo, un traballo sobre a romanización de Galicia, non como algo específico para profesores de latín, sino como unha idea, un exemplo, que se pode aproveitar para calquera outra materia. Vou a contar tamén como son as miñas ferramentas ou como é a miña actitude de profe do 2014, non? E, bueno, empezamos con isto, co ese mar de información que está aí esperándonos todos os días, non? E con esa cantidad de peixes que temos diante, non? En forma de vídeos, de documentos, de presentacións, de novas, de todo tipo. Para min, desde logo, desde o ano 2006, máis ou menos, foi cando, pois, cambiei totalmente, non? A forma que tiña de ser profesor, non? E para min agora, a verdade, a labor de todos os días, pois é o que pon aí na diapositiva, non? Unha busca cotiá. Todos os días estamos buscando, estamos recolectando. Para esa busca necesitamos unha nave, pero unha nave que sexa rápida, que nos permita pois ir un pouco de acorde cos tempos, non? Que nos permita chegar a onde queremos coa máxima velocidade. E para ter unha boa pesca necesitamos tamén, como non, algunhas redes que nos poidan axudar. Algunhas canas tampouco veñen mal. E ao final, pois, se temos sorte e todo foi de acordo co estipulado, pois podemos conseguir un bo resultado, non? Unhos bos peixes como os que temos aí nesta imaxe. Unha vez que os teñamos, temos que colocalos, temos que ordenalos, temos que clasificalos, que etiquetalos, non? E ao final, pois, cando acabemos, teremos o contido xa preparado, pois que pode ser pois, en escabeche ou natural, con diferentes tipos de envase, con diferentes tipos de cores, etc. Ben, para todo isto, pois, para todo isto, para un traballo colaborativo, que é onde traballan rapaces, e neste caso así foi, se necesita sempre un piloto, non? E este piloto, pois, como dixen antes, ten que ter unhas boas ferramentas, ten que ser rápido, porque, desde logo, senón podemos acabar todos infoxicados, non? Que é ese palabra que se usa en ponencias deste tipo. Por lo tanto, a miña nave, pois, corresponde a este navegador, non? Con uns botóns que me permiten pois unha serie de capacidades, dunhas ferramentas das que falarei a continuación, con un solo clic, sin perder tempo, xa digo, sendo rápido, porque tanto o aluvión de información que temos que reaccionar, non? Non podemos perder tempo. A primeira ferramenta que está na miña nave, no meu barco, pois é un botón de Digo que me permite pois, gravar esas páxinas web favoritas e etiquetalas con unha etiqueta para despois poder accederelas rapidamente e tamén poder darlas aos meus alumnos, non? Porque primeiro buscamos e despois as podemos presentar a eles. Non falta tampouco pois, un lector de noticias RSS onde podemos estar pois, o tanto dos últimos blogs que seguimos, dos boletins, das últimas cargas dos nosos contactos en Flickr, non? Das alertas de Google que temos, por exemplo, eu teño algunhas alertas, pois, do Art de Lucus, etc. Non? As novas compartidas, neste caso coa ferramenta Free and Feed, aquí teño que falar dos meus compañeiros de Quirón, somos unha asociación de profes de clásicas de todo o Estado, onde temos este canal de novas, e a medida que vamos atopando novas da actualidade clásica, que todos os días hai moitas, pois as compartimos neste canal, así todos un pouco nos beneficiamos, non? Dos demais, e estamos sempre enterados do que se coce por aí. E como última ferramenta tamén habitual e moi valiosa cada vez máis, pois é Twitter, non? Na rede de clásicas, pois os profes tuitean os últimos achádegos, as últimas páxinas, os últimos pensamentos, as últimas reflexións que nos concernen a todos. Pero despois de falar do piloto, hai que falar tamén
da marinería, ¿no? A marinería, neste caso, está formada, ou estaba formada, ou estivo formada, porque xa levamos tres anos, por alumnos de cuarto de ESO, de latín, e de primeiro e de segundo de bacharelato. E esta marinería, xa digo, pois conta con outro tipo de ferramentas, ¿no? En principio, temos a gran sorte, por iniciativa, ademais dos meus compañeros dos nosos compañeros de tecnoloxía, que estaban aquí hai un momento, de que o centro conta con Google Apps, ¿no? Entonces todos os alumnos que chegan ao noso centro desde primeiro de ESO teñen unha conta de Google. Automáticamente se lle crea unha e a partir de aí, pois hasta que se marchan, ¿no? En segundo de bacharelato. Esta conta de Google, a parte do correo, que todos sabemos o útil que pode ser, ¿no? Pois ter unha lista de alumnos por clase, etc., pois, como sabedes, pois nos permiten unha serie de aplicacións que usamos ou que uso e usei para este traballo e para outros moitos, realmente para casi todo. O primeiro que uso e que fixen cos rapaces cando traballaban sobre un tema concreto do proxecto foi crear unha serie de carpetas compartidas en Google Drive. Normalmente as facían documentos de texto ou presentacións ou calquera outro tipo de documento. Entonces vedes aí que teño unha listaxe de todas as carpetas por orden alfabético, cada clase, cada asignatura. Todos os alumnos teñen os seus documentos aí, o cal é moi útil, ¿no? Tanto para min a hora de corrixir como para eles, ¿no? A hora de ver pues, as modificacións e as correccións que lle fago. Normalmente, por medio da inserción de comentarios ou por medio de cores, subliñando o texto. Usamos tamén as presentacións, eles como traballan en grupos e as presentacións se poden compartir entre eles, pois traballan na que sexa desde a súa casa, traballando na mesma presentación, pois un equipo de 3, de 4, de 5, non? Así mesmo están compartidas comigo, así que eu tamén podo supervisar ese traballo e pois darlle sugerencias, guiálos un pouco por onde están. Google Maps tamén o traballamos, por exemplo, para facer o mapa da toponimia de orixe latino no proxecto. E, por suposto, Google Sites, que é co que elaboramos a web do proxecto, que presentarei a continuación. Pero hai outras ferramentas nas que tamén botamos man, ¿no? A primeira é unha ferramenta para a tableta, chámase EduCreations e nos permite facer unhas videoleccións de xeito moi sinxelo. Os alumnos, neste caso de primeiro de latín, fixeron unhas leccións de fonética, de evolución fonética do latín ao galego castelán, eles mesmos, ¿no? Baixo miñas indicacións, eso grava un vídeo prácticamente ao momento e se colga na web, ¿no? Moi fácil de facer e moi sinxelo e moi rápido. Usamos tamén, con bastante éxito tamén, como di aí, unha ferramenta de curación de contidos, neste caso, Scoop.it, e normalmente organizamos en dous tópicos distintos. Temos un tópico de latinismos na prensa e outro da romanización en Galicia. O tópico de latinismos na prensa, o que pretende é que os rapaces busquen na prensa latinismos que se usan pois, nas novas, non? De xeito cotiá. Entón, temos máis de 1000 latinismos recopilados e, bueno, este tópico é unha referencia, gracias a eles, non? Porque, desde logo, un profesor non podería, home, podería, estando as 24 horas buscando e poñendo, non? Pero ter a 20 ou a 25 ou a 30 rapaces pois, buscando e suxerindo tópicos todos os días, que despois o profesor como administrador admite e publica, pois é moi gratificante, non? Eles tamén pois, aprecian, desde logo, de primeira man, que o latín segue vivo, o velo na prensa, e aprendemos todos, non? Construindo despois, mediante un filtro que ten a ferramenta, pois, se queremos ver exemplos, por exemplo, de Carpe Diem ou de In Situ e de In Itinere, pois nos lista todos os exemplos dese latinismo que saen, xa digo, casi todos os días nos periódicos. Outro tópico, o tópico da romanización de Galicia, o que intenta recoller son novas relacionadas pois, coa romanización de Galicia, que tamén son bastante habituais e casi todas as semanas pois, temos alguna, non? Temos Flickr como sitio onde colgamos as nosas imaxes, as nosas galerías de imaxes, porque ante todo o proxecto que buscaba era conseguir unha colección de imaxes de alta calidade, para despois poñelas a disposición de todo aquel que as precise. Vimeo foi a plataforma elixida para colgar os vídeos, xa que son vídeos de creación propia,
aquí, gracias á axuda de Marisa, que está aquí conmigo, nos desplazamos pois a Xinzo, nos desplazamos a Lugo e a outras moitas localizacións para filmar, a nosa man, pois eses planos que vedes aí da festa ou eses planos dos monumentos e dos museos principais, non? Dos restos principais romanos en Galicia. Todos os vídeos están editados polos rapaces, porque, bueno, como son profe de TICS, aí tiven a sorte de poder tirar de rapaces, non? E que sexan editados por eles, e todos levan a banda sonora, pois, con dereitos, con licenzas Creative Commons, baixadas de Jamendo. Son produtos, xa digo, que respetan en todo momento os dereitos de autor. Produtos propios, que tamén compartimos, por suposto. Na aula virtual, usamos tamén a aula virtual, normalmente, como exercicios, podemos poñer glosarios, cuestionarios e carpetas compartidas, onde os rapaces poden baixar material que nos previamente seleccionamos para eles. Temos na web unha pequena sección que lle chamo o recuncho do profe, que o que fago é que eses cuestionarios, por exemplo, hai algúns de latinismos, algúns de museos, se algún profesor o quer usar na súa aula, no seu Moodle, o único que ten que facer é descargalo, é moi fácil, o descarga e despois o implementa na súa aula e ten xa o cuestionario feito. Co cal, pois, queremos un pouco tamén compartir, xa que nós tamén collemos materiais os demais, pois que menos que compartilos cos outros. E outra ferramenta que estou usando moito últimamente pois é Evernote. Evernote me vale para facer un diario de clase, pois co que vas facer, o que non, e tamén para crear libretas compartidas. Creo unha libreta e a comparto cos meus alumnos, entón, se estou navegando e estou vendo unha noticia, por exemplo, as que saen últimamente referidas ao estado das excavacións de Pompeia, non? Que un día que se derruba algo, outro día que rouban un fresco, etc. Eu, con un botón, podo salvar esa nova, automáticamente vai esa libreta compartida e automáticamente a ven os meus alumnos, porque eles acceden a esa libreta compartida. É un xeito pois, bastante útil, bastante áxil para mantelos ao día da actualidade clásica. Ao mesmo tempo, eles tamén teñen unhas libretas onde lles mando pequenas tarefas, non? Que eu recibo na miña conta e tamén, pois, por aí, vexo os seus traballos. Despois está a colaboración ca Galipedia. Nós, desde o principio, pois, intentamos, sabíamos que era algo difícil, porque non é doado, desde logo, traballar aí. Entón, empezamos, primeiro, coa toponimia, consistía en editar pequenas entradas, pois, por exemplo, os étimos latinos de onde veñen os nomes dos topónimos de Galicia, por exemplo, Ortigueira, de Úrtica, non? E era cuestión de editar unha liña nada máis, decir, bueno, Ortigueira, de Úrtica, do latín tal, significa Ortiga, etc. Despois fomos a máis, estamos un pouco contentos co medio, habituais, e entón nos dedicamos ás locucións latinas, que xa era unha entrada, digamos, media, onde os rapaces seleccionaba eu algunhas locucións que podían dar un pouco de xogo, e xa editaban unha entrada tipo medio, coa súa imaxe, etc. E por último xa, cando estivemos xa máis seguros do terreo que pisábamos, tamén coa axuda teño que agradecer aquí a colaboración dos administradores da Galipedia, que en todo momento nos axudaron, nos guiaron, nos corrixiron, pois fixemos páxinas propias, por exemplo, a páxina do Teatro Greco-Latino de Lugo ou a páxina do concurso Odisea, que xa, digamos, que foi a nosa máxima creación. Entón, a Galipedia, xa digo, é un traballo difícil, pero é moi gratificante despois, sobre todo para rapaces, ver que o seu traballo está aí e todo o mundo pode ver e vai a perdurar, moito máis claro que nun blog que se perde nese mar do que falábamos antes. Seguindo coa colaboración na Galipedia, o que fixemos é unha gran colección de imaxes de alta calidade, e aquí temos que dar tamén agradecer o traballo magnífico de Miguel Bugallo, un gran fotógrafo, que aportamos, xa digo, esas fotos as subimos á galería de Wikimedia Commons e están á disposición de todo o mundo, que as pode descargar, as pode usar nos traballos. Teño unha licencia de atribución, que é o único que se pide, e, bueno, hai que salientar aquí que varias destas fotos, por exemplo, esa da Torre de Hércules e a do Soldado, foron nomeadas fotos de calidade da Galipedia, reconhecidas como fotos de calidade ou fotos da semana. E na colección hai unhas 600, máis ou menos, están subidas a Commons. Entramos xa na web, que foi, digamos, o espazo onde se recolleron a maior parte das investigacións destes alumnos.
En principio hai un apartado de novas e o primeiro apartado, como xa hai no vídeo, se titúlase Iket Nunc, aquí agora, onde pretendemos demostrar hasta que punto seguimos sendo romanos hoxendía. Un grupo encargouse, por exemplo, do Arde Lucus, e a web está máis ou menos organizada da seguinte maneira. Hai un vídeo elaborado por nós e despois os rapaces se dedican a escribir, buscar información. Eu, como sempre, corrixo, filtro, redacto, mellor, etc., corrixo erros. A verdade é que a labor do profesor últimamente é casi un corrector perpetuo, está corrixindo perpetuamente, non paramos de corrixir. E ben, entón, pues, tocamos varios puntos. Aquí sería a festa do esquecemento tamén, con un vídeo propio, coa información das edicións, do lugar, onde ten que actividades se programan, etc. Despois pasaríamos ao Festival de Lugo, onde pues, vamos tamén todos os anos, e temos varios vídeos de varias edicións de obras, tragedias gregas e comedias latinas e comedias gregas tamén. Tamén houve unha labor de investigación, de cantas edicións foron, de que grupos participaron, de cantos alumnos van, etc. Todo buscaron e se plasma aí o concurso de ISEA, o concurso de cultura clásica, onde participan pois, xoves de toda Galicia e tamén de Valencia, de Cataluña, de Aragón, de Valladolid. Este ano, por certo, quedaron aquí en Galicia, gañaron os de Vila de Cruces, e ano pasado tamén, levan dous anos repetindo vitoria. Na toponimia, pois, traballouse pois, a orixe latina de moitos dos topónimos galegos. Aquí usaron moito as presentacións, tamén mediante Google Drive. E despois, no cuestión dos latinismos, pois, traballamos, investigamos, ou investigaron eles, e desde logo se aprende moito, non? Porque descubren cousas pois, que eu non sabía, e cando realmente eu creo que un indicador de que as cousas están facendo ben é cando ti, en vez de explicar e de estás aprendendo, non? Do que eles fan, e de repente te das conta que aprendiches algo que non sabías, non? Entón, eso quere decir que as cousas van ben por ese camiño, non? Os lemas dos equipos da Premier League, casi todos os equipos, creo que todos, teñen un lema en latín. Buscamos tamén os lemas nas universidades, que tamén están en latín. En a publicidade, pois cada un pois, buscou un produto e reflexionamos tamén de por que se lle poñen nomes en latín aos produtos, non? Porque na mente do consumidor parece que hai un plus, non? De calidade, de respeto por a palabra en latín. E o latín na música. Bueno, aquí teño que contar unha anécdota na publicidade que unha rapaza loira de primeiro de ESO, non? Que cada vez que me ve polo pasillo, pues, me di un latinismo, me di Aquarius, non? Me di Aquarius, porque unha vez fun a súa clase falar un pouco, me meteu un marís, entón falei algo de latín, e cada vez que me ve, me di Aquarius, entón eu lle respondo, Nivea, non? E o día seguinte me di Audi, e eu lle digo Fiat, e estamos así toda a semana, non? No latín a música, bueno, pois tamén, hai pouco fixeron unha investigación de como se sigue usando o latín a música, e aquí pois, xa chegou ao soño de todo profesor de latín, non? Que é interpretar este tema, o himno de rock and roll, pois cos seus alumnos e en latín. A ver se me sale o vídeo, claro. Hai que darlle aí, me parece. O con corratón. Aí. En un par de años estaré ahí. Bueno, la traducción latina es fumus in aqua. Está cantando en latín, en la que no lo parece. Bueno, foi, a verdade, moi interesante e moi gratificante ver como se descubriron algo que eu non sabía e que había unha versión en latín da famosa canción de Deep Purple. Para que os que sexan máis de boleros, pois tamén descubriron unha versión de Solamente unha vez.
Bueno, como vedes, pois hai para todos os gustos, non? Pois son cousas que descubres, non? Gracias aos rapaces, gracias aos alumnos. Traballamos tamén o léxico, na política e na sociedade, que ven, ten toda a orixe romana, non? Despois tamén xa, pois, no que ten que ver cos lóquicos lugares de Galicia, bueno, pois nos desplazamos pois, a Torre de Hércules, en Ourense, en Aquiscorquernis e todas as mansio que hai pola Vía Nova, as vilae, a Vila de Cambre, a de Toralla, as pontes pois, do Viveiro, Freixo, etc. Cada unha ten o seu vídeo, Lugo Romano. E os museos, non? Nos museos pois, fixose un traballo, normalmente pois, o noso museo, a veces se pedía cita un día que non había público para poder filmar e fotografar as pezas con calma e despois pois, montamos un vídeo sobre cada museo. Nos falta o museo de Vigo, o de Castrelos que, e o de Braga, que iremos pois, próximamente. Non? De feito, a web, se vos fixades, ten un título que era Vives Galaequia 2012, porque eu, inxeno de min, pretendía que acabar o traballo nese ano, non? Pero dome conta que canto máis traballas, pois máis difícil é chegar a un final, o que é moi bo, non? E creo que nunca acabaremos de facer isto. Isto é un traballo que nunca se acaba, o sea, que voulle deixar a data aí un pouco como recordatorio de que pois isto é un método de traballo, unha forma de traballar, non? E os contidos son case ilimitados, non? Porque o que decía antes Manuel sobre o libro de texto, e eu creo que o libro de texto xe é a rede, non? A rede é o libro de texto. O libro de texto non é pasar un papel a formato digital, sino que é a rede, non? Toda a rede é o noso libro de texto. Os museos se traballan pois, con un vídeo e despois con un comentario das pezas principais e ao final pois, unha tabua coa información do museo, teléfono, director, etc. etc. Bueno, isto xa digo, xa son contidos máis específicos do tema, o exército tamén foi tratado, a explotación mineira e a división administrativa de Galicia e bueno, e creo que non me deixo nada máis. E un pouco isto foi o que fixemos, xa digo, Marisa, Otero, Miguel Bugallo e eu. E este é o traballo. Non sei se tedes algunha pregunta que facerlle ao relator. Temos aí un oco por ali. Que tal? Hola, boas tardes. Bueno, máis que nada, felicitarte a ti e o teu equipo. Bueno, eu por lo menos personalmente quedei abraiada con todo o traballo exposto. As miñas preguntas son, canto tempo vos levou facelo? Canto tempo se leva a dominar estas técnicas todas e as ferramentas que nos mencionaches? Como se combina todo este traballo cos contidos que debemos evaluar formalmente na educación, vamos, o sea, os contidos que temos que evaluar, as unidades que veñen por trimestre, todo o que temos que evaluar ao final de curso. Porque claro, eso o vexo como algo que sería o ideal, pero que non sei como se pode compatibilizar en tempo e forma co reglado, digamos, de alguna maneira. Gracias. Pois, por partes, entón, máis ou menos hai unos 3 anos de traballo, con varias promocións de alumnos, xa digo, a veces pois se marchan, pero veñen outros de cuarto, entonces non hai problema. Como dixen antes, este traballo, aínda que está neste momento está así, pois seguirá crecendo, xa que seguirán outros anos máis e outras promocións máis. Porque máis que un traballo é un xeito de traballar. E temas sempre vai haber, e seccións novas na web sempre vou encontrar, e novas investigacións e ampliacións e correccións e novos materiais, non? Bueno, o encontrarán eles, ou intentarei que o encontren. Na segunda pregunta que me facías, canto tempo se tarde en dominar todas estas ferramentas, bueno, eu creo que bastante pouco, Eu creo que é un xeito novo de organizarse e un hábito pois, de todos os días, pois, mirar o teu lector, a ver que novedades hai, que lle podo levar hoxe aos meus alumnos de nova,
con que os podo sorprender hoxe? Outro día pues, encontrei un rap das preposicións en grego, bueno, pues mira, duraba un minuto. Outro día encontrei un vídeo dos traballos de Hércules, pues, outros tres minutos, ¿no? As novas que saen todos os días, eu creo que é importante. Son ferramentas moi fáciles, aquí non estamos falando de grandes programas, de que, como era antes, non, que había que dominar aquel WordPerfect, que tiña un manual, que, bueno, aquelo era tres tomos, non? Eu creo que aquí son moi intuitivas, as ferramentas son moi intuitivas, e cun pequena guía, unha persona que che diga, mira, así, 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 pois, día a día non hai problema, en un mes, en 15 días, unha semana, se pode empezar, en un mesmo día, eu creo que se pode empezar a usar, se non todas, algunha delas. Por exemplo, Google Apps, recomendo aquí, pues, por exemplo, que todos os centros poidan pedirle a Google, porque é moi fácil, simplemente tens que poñer en contacto con eles, e eles pois, axudican, creo que son 500 contas de correo para os centros. Despois, alugar un dominio costa 15 euros o ano. E con eso, lle estás proporcionando aos teus alumnos unha conta de correo, unha posibilidade de facer presentacións compartidas, documentos compartidos. Nos, por exemplo, ali no centro levamos as tutorías por grupos de Google, virtualmente, etc. Hai moitísimas aplicacións e non costa nada, eso, e é moi fácil de aprender. Hai miles de tutoriais na rede e creo que pues, anímote desde aquí a empezar, ¿no? Si non empezaches aínda, pues, a empezar a investigar. E creo que a maneira é probar e non ter medo a equivocarse. E se unha cousa non funciona, pues, buscamos outra. Se unha ferramenta non nos va, pues, buscamos outra, non hai problema, hai miles, ¿no? E despois a última pregunta creo que non me acordo xa. Ah, sí, coordinar. Ben, pois no meu caso, aquí reservaba unha hora semanal na aula de informática, cousa que sigo facendo en algunhas asignaturas, e entonces ali pois, intentaba distribuir os traballos e que están de alguna maneira inmersos no currículo, ¿no? Porque a Romanización de Galicia pois atemos no noso currículo, pero bueno, é un pouco un punto de contacto. A partir de aí, eu creo que ti podes ir nunha dirección, noutra, e como avalías eso? Pois de mil maneiras, pois polo traballo que te presentan, polo proceso de traballo, polas correccións que ti llevas facendo, por como responden ao grupo, pois con un cuestionario na aula virtual, con unha exposición pública diante dos compañeiros, eu creo que hai multitude de maneiras de poder avaliar esas destrezas, non, das que falaba Manuel antes. No, eu integrei o proxecto perfectamente. Por exemplo, a investigación esta que fixemos sobre o latín na música é unha tarefa que fixeron os de cuarto de ESO hai 15 días e tardaron unha semana en facelo. Estaba totalmente integrada no seu traballo cotiá. Estaba totalmente... Como a tarefa máis? Podías pasarme a partir de agua, por favor. Hola, que tal? Nada, felicidades polo proxecto. A min gustoume bastante. Botei en falta a relación con outros profesorados de outras áreas, si algo como máis interdisciplinar, si existe ou non, ese tipo de organización. E como vedes vos, non só si existe, si non existe, por que non existe. E tamén a cuestión dos tempos. Falaches dos espacios, que tenes que ir á aula de informática, polo que entendín, e os tempos, as sesións esas de 50 minutos son suficientes ou mellor considerades que reorganizando sería mellor para este tipo de metodoloxía. Bueno, con respecto a isto último que dís, máis que quedar con esa hora de aula de informática, realmente ali o que facíamos era poñer os puntos sobre as IES, ¿no? Pero o traballo o fan os alumnos dende a súa casa, ou desde calquera sitio, nunha clase, na aula de informática, o que se falaba da aprendizaxe ubicua, ¿no? Eles están traballando en calquera lugar, ¿no? Porque as presentacións, de feito, pues, traballa cada un desde a súa casa, ¿no? Que facemos ese día que vamos á aula de informática? Pois eu vou axudando a quen ten problemas, vou dando unha guía como máis personalizada, ainda que tamén o fago por correo electrónico e me dan de comentarios, etc. etc. ¿no? Entón, eu creo que o dos espazos, hai que romper un pouco o tema dos espazos, ¿no? Porque se pode aprender en calquera lugar e con calquera cousa. ¿No? Hoxe en día, pues, con un móvil, con unha tableta e polas rúas. ¿No? Polas rúas, outro día, unha aluna pues, lle fixo unha foto a Uterque, ¿no? A unha tenda de Zara. Me dixo, mira, acabo de facer esta foto, ¿no?
Entonces, quiero decir, aprendizaxe está en todos os sitios. E con respecto á colaboración con outras asignaturas, a verdade é que pues, teño moitas gañas de facelo, ¿no? Porque creo que pues, nas materias clásicas pues, temos un abano de posibilidades inmenso. Hai moitos traballos feitos por outros colegas que estudian, por exemplo, as matemáticas no mundo antigo ou a situación da muller. Hai mil temas e me encantaría, como isto xa digo, non está pechado, pois en anos sucesivos pois abrilo e colaborar. Neste caso, bueno, estaba o Departamento de Galego que colaborou, que Marisa e Miguel son do Departamento de Galego e bueno, si houve que pedir tamén algunha axuda por aí, pois tamén nos la deron outros profes. Hola, mi pregunta é sobre si el trabajo lo organizas en ocasiones individual o siempre es en equipo. ¿Cómo aseguras dentro de los equipos la participación, la equidad en el esfuerzo? Y si ellos participan o no en la selección de temas y si valoras en el momento de evaluar la planificación. Pues en primer lugar, hai traballos de todo tipo. Por exemplo, estas entradas do Latina Música, por referirme ao último traballo que realizamos, son individuais, ou no Latina Publicidade tamén, pois cada un debe atopar un produto ou debe facer unha entrada sobre eso. En concreto, outros aspectos do traballo, como pode ser, pois, por exemplo, investigar sobre o Ars de Lucus, pois sí, eran equipos de 3, 4 persoas. A ver, como tamén decía Manuel, e unha diapositiva que me gustou, isto non é Disneylandia, ¿no? Entón sabemos que hai un grupo de 3 e sabemos quen fai isto e que este non o fixo, este se cabreou con él e este pois, fixo a maior parte. Eso pasará sempre, ¿no? Entón, bueno, creo que nós temos suficientes recursos e experiencia para saber pois, quen fai que, ¿no? Pero tamén hai que valorar aquí, neste tipo de traballo se valora moito alumnos que realmente non teñen moita capacidade, ¿no? En outros campos, e aquí que se motivan especialmente e que despois ven o seu traballo publicado, colgado, e bueno, pues para eles é un recoñecemento que de outra maneira non o lograrían, ¿no? Porque nun examen convencional, pues, a mellor nunca quedarían esa nota, que desta maneira sí poden chegar aí, ¿no? E non sei se me deixo algo por contestar. Ajá. Pois, bueno, en realidade creo que non, creo que eu máis ou menos fun acotando non eses temas, pero desde logo se algunha vez pois plantexan algún tema, pois non diría que non, non? Pero en este caso concreto creo que o guión era meu. Hola, buenas tardes. Vamos a ver, todo esto está muy bien y tal, pero yo me pregunto, ¿cómo se compagina todo este trabajo con esa relación entrañable, personal, de profesor-alumno, donde el alumno, si tiene algún tipo de problema, acude al profesor como un amigo, como una persona que puede ayudarle, y luego si con tanta tecnología, que no estoy en contra de ella para nada, sino en utilizarla de la mejor manera posible, si con tanta tecnología no caemos en el peligro de crear una sociedad individualista donde cada uno está a su bola. Ahora, por ejemplo, tú pasas por una parada de autobús donde están estudiantes, cada uno con su tablet, con su móvil, en su mundo. Después vas en el autobús, cada uno con sus baffles. Si le dices algo, ni te escuchan. Es decir, ¿cómo se compagina esto? Porque está muy bien todo, pero también hay otras cosas que hay que tenerlas en cuenta y creo que son importantes. Gracias. En relación con primero que me preguntas sobre a relación profesor-alumno, pues, no meu caso particular, non podo falar por os demais, eu creo que a relación profesor-alumno non só se intensifica con esta maneira de traballar, se intensifica, porque aparte do contacto que ti podes ter todos os días na clase, despois, pois, a mellor, neses correos que recibes e que o alumno a veces di cousas que en clase non se atreve a decir ou pregunta cousas que non se atreve a preguntar, ou nos foros, non, tamén, que a xente cambia moito, non, na rede que na realidad, entón ves como diferentes facetas da mesma persoa. Entón, nese sentido, creo que non ten que haber ningún medo, porque, xa digo, o trato
si alguna modificación vai a experimentar, sempre vai a ser de intensificación co alumno, ¿no? E despois o que decías do individualismo, pois, bueno, aquí como vemos, pois, hai diferentes tipos de enfocar o que é o traballo. Hai traballos individuais, sí, pero tamén hai traballos colectivos. E un traballo en grupo, pois sempre ten o que ten, non? De intentar, pois, axudar aos demais, de que todos colaboren. E despois tamén a satisfacción de ver traballos publicados na rede, pois, traballos publicados na Galipedia, de sentirnos todos, porque eu tamén me sinto partícipe, non? De todo ese traballo, non? De alguna maneira, e eles tamén. Entón, somos como un grupo. E, en ese sentido, eu creo que é beneficioso e é positivo, non? Sí, tamén as convivencias, como decía Marisa, por exemplo, outro día nos quedamos a hora de comer, porque estamos filmando un pequeno documental, ou vamos a empezar a facer un pequeno documental, entonces, bueno, pues os rapaces quedaron a comer con nós, comimos xuntos, filmamos, repetimos, nos rimos con eles, entonces, despois, pues, de aí sairá un vídeo, esperemos que saia algo de aí, entonces, esas horas que pasamos, pues, no noso tempo, evidentemente, pues creo que o que fan é aumentar esa convivencia e ese trato, ¿no? As viaxes que fixemos, moitas destas viaxes as fixemos con eles, polo tanto, eles coñeceron os museos, coñeceron a Vía Nova, por certo, en Ourense. Un saludo aos meus amigos de Ourense, que están por aquí. Pasai 9 anos ali. Hola, parabéns. Me identifico moito co traballo que estades facendo. Sí, creo que é unha ampliación de valores, aportación de toda esta metodoloxía. Pero a mí sorprende unha cousa e o tema que descoñecía, non tiña coñecemento dela, que é a Google Apps que comentabas. Entendinche que facías, ou xa creabase unhas contas para os rapaces, nas que entre eles e contigo, ti con eles, podíades vos comunicar. Eso dentro do que, digamos, os datos dos rapaces, esa inconveniente que temos moitas veces de que poidan ter contas eles por seres menores de idade, como manexades ese tema? É dicir, Google Apps protexe esa identidade, simplemente un círculo fechado nese tipo de contas? Bueno, en primeiro lugar, non sei exactamente a política do centro, temo falar de máis, non sei se pide unha autorización aos pais ou non antes de abrirlle a conta de correo a eses alumnos de primeiro de ESO, pero sí, o que podo decir é que despois, o que son estas carpetas compartidas e estas aplicacións, pois a eses contidos só pode acceder o propietario da carpeta, que é o rapaz e o profesor, non? Quero dicir, eses contidos e esas correccións e todo eso, pois non son públicas, non? Despois, sí, cando traballo, porque aí o que fan normalmente son borradores, despois o traballo que sí é público, pois é o traballo que está na Galipedia e o traballo que está na web, eh? Pero, bueno, non sei de que maneira pode vulnerar a privacidade dos rapaces, a verdade é que nunca tive ningún problema ao respecto, ¿no? Hola, boa tarde, Álvaro. Encantada de verte despois de uns cuantos anos traballamos xuntos en Maceda. E parabéns a todo o equipo, a Marisa, a Miguel, a ti e a todo o grupo de alumnado e compañeros que te están a axudar a levar o proxecto adiante nestes momentos. Teño moitísimas dúbidas, preguntas. A primeira é, como coordinador de TICS, si te plantexabas ti o claustro de que os rapaces aprenderan a empregar este tipo de programas, Globster, Blogger, VoiceThread, etc., para que eles mesmos puderan, despois de seguir o teu filtro, indudablemente, facer eles mesmos o deseño dos traballos que estades a facer, non? Si cabe esa posibilidad hoxe en día dentro do horario lectivo, entre aspas. Despois gustaríame saber, a nivel persoal, son de linguas estranxeiras, se como profe de latín e grego habería a posibilidade de integrar os podcasts de son, por exemplo, un VoiceThread, un Boqui Avatar, para que os rapaces se puedan expresar en latín e en grego e para ser avaliados dentro do proxecto tamén. E, bueno, seguramente me perdín cousas, pero creo que xa me estendime a exceso. Moitas grazas polo traballo. Vale.
Bueno, en primeiro lugar, eu xa non son coordinador TIC este ano, sí que o fun varios anos, e, bueno, tamén dei bastantes cursos por aí, chamado por a xente do CAFI, do que era antes, pois, o CEFOCOP, ou algo, tivo varios nomes, non? Esos centros de formación de profesorado. En eses cursos que eu dei por aí, pois, intentei din moitísimos cursos de Moodle, vamos, que estou de Moodle, como dixen nunha ponencia, ad ova, non? Xa, e intentei presentar tamén algunhas, din un curso sobre as funcionalidades de Google, tamén hai pouco, sobre todas estas ferramentas de Google Docs, Google, bueno, Google Drive, Google Docs, presentacións, mapas, etc. En canto ao centro, pois a verdade é que sí, en varias ocasións, de xeito tamén privado e personal, pois, sempre que algún compañeiro necesita facer algo, pois, eu ensinei moitas cousas, non? A quem o pediu, non? E algún curso e alguna tarde, pois, quedamos ali tamén os compañeros. Despois tamén se solicitaron algúns cursos dende o centro, non? E no tema da expresión de voz e son, pois a verdade é que hai funcionalidades e ferramentas estupendas, non, para todo isto. Nos, por exemplo, eu, co caso de latín, cando empezan os latín de cuarto, usamos unha ferramenta que nos permite, se chama Forbo, que vale para todas as linguas e permite engadir a túa propia pronunciación de calquera palabra, non? E colgala na red xunto con outras pronunciacións de outras persoas, non? Nese sentido, pois, pois nos dá moito resultado, emprego todos os anos. Tamén traballo bastante con SoundCloud, onde podemos, pois, colgar narracións, audios ou con iVoox, e hai moitísimos audios e podcast de tema clásico. En canto ao que me decías de vídeo, hai un evento que está organizado por unha xente de Murcia, uns profesores de Murcia, que se chama Yo conozco mi herencia, que todos os... Este ano creo que foi o 14, o, bueno, un día de febreiro, de marzo, se mandan a unha lista vídeos de alumnos falando en latín ou en grego, e se recopilan todos eses vídeos e se fai unha especie de documental, non? Entonces, esas iniciativas existen en latín e en grego, esas se están levando á práctica e poden existir en calquera lingua, claro. Mira, eu quería insistir nun asunto que se tratou antes e sobre o traballo en rede, polo problema ese da creación de contas e todo iso. Si hai algunha aplicación fácil, manexável, que para criar redes privadas, unha red privada que podas, que permita conectarse, por exemplo, a través dun móvil ou dunha tablet, pero que sexa privada, que sexa só para o centro. Hai algún sistema? Pois, mira, a verdade é que eu, ante todo, son profesor de latín e creo que os meus coñecementos non chegan a tanto, non teño nin idea. Sinto. Bueno, boas tardes a todos. Valorar positivamente ese traballo que tedes aí, que me parece un traballo impresionante. Evidentemente, tuvo que levarvos pues, bastante tempo, non? Esos tres anos dos que falades. Manexades un montón de aplicacións. Eu dedícome a dar clase dunha materia que tamén ten recursos na rede. Por exemplo, programas como GeoGebra, Guiris, etc. Non? Entón, poño os meus rapaces a traballar, a facer dibuixos, diseños. Pero a miña pregunta sempre é, que se fai cos fallos? E chamolle fallos ao seguinte, que cando poso rapaces a traballar con un guión previo, de repente hai un que está mirando Instagram, hai outro que está mirando unha red en Facebook, cousas que en realidad non teñen nada que ver coa materia, non? E en outras ocasións tamén teño montado pois grupos con Facebook e automáticamente sempre hai rapaces que se salen un pouco do grupo e empezan a falar con outros de outros temas que evidentemente en principio non teñen nada que ver. Entón, a mí sempre me preocupa de todas as innovacións os fallos, é dicir, se hai algo previsto ou algunha metodoloxía, pedagogía para intentar de controlar esos fallos, porque evidentemente tens que ser profesor de todos, non só de aqueles que están dispostos a colaborar e sempre con actitudes positivas, non? Supoño que se vos pasa algo, non é máis que, digamos, como unha cuestión de terapia, porque eu a veces sinto un pouco fracasado porque non sei tratar cos fallos.
Non sei se está clara a pregunta. Sí. Gracias. Bueno, pues eu creo que todo cambia, pero todo sigue igual, ¿no? Digo porque policías seremos, somos e fomos. E sempre teremos que vixilar. Se antes vixiamos que se manden papelitos de un lado para outro, pois se miramos que non anden cos WhatsApp en medio da clase, ¿no? E se antes copiaban coas chuletas, pois se lle fan fotografías aos apuntes e sacan o móvil, ¿no? Entón, nese sentido, pois estamos como estábamos. E, bueno, con paciencia, algunha bronca de vez en cuando, etcétera, etcétera, pois a cousa se vai levando. Bueno, rematado o tempo. Nada, deixámolo aquí. Gracias a todos. De un litro de agua. Sí, hostia, tío.